O CEIP de Portosín conta na actualidade cuns 120 alumnos, dos que aproximadamente unha terceira parte precisarían de servizo de comedor. Así se desprende dunha enquisa realizada polo colexio para estimar a demanda das familias á hora de pedir a Xunta o acondicionamento deste módulo como comedor. A AMPA demanda tamén o servizo de madrugadores para facilitar unha xornada máis ampla, acorde coas necesidades das familias e os horarios laborais dos pais. Necesitamos ampliar os nosos servizos, e os nosos servizos de conciliación víanse reducidos ata o momento. Entón presentamos a solicitude para a apertura dun comedor escolar. Un comedor escolar que de inicio sería de xestión por parte da AMPA, co compromiso de todos eles, estamos nos últimos cursos vendo como se nos vai alumnado do pobo, porque a outros centros que sí ofertan esos servizos, como o servizo de madrugadores, o servizo de comedor e as actividades complementarias polas tardes. Pois contamos ca xestión dun servizo externo que faga a labor sería a través de monitoras para poder entreter aos nenos que non estén comendo nese momento e axudar a comer aos nenos que estén nese momento comendo. E despois xa enlazarían cas actividades extraescolares. O delegado territorial da Xunta, que visitou esta mañá o centro acompañado do alcalde, comprometeuse a estudar esta demanda co obxectivo de facilitar a ampliación de servizos que favorezan a conciliación. Desde a Xunta de Galicia, por suposto, estamos dispostos a apoiar sempre que se podan satisfacer ese tipo de servizos. Neste caso, tendo en conta que tanto o centro como os propios pais, e ademais encima tamén están apoiados polo Concello, é un caso claro de colaboración entre administracións e, por suposto, tamén con aquelas persoas máis afectadas. Nos esperemos poñelo o antes posible en marcha. Aí vamos a colaborar co AMPA no que sea necesario, porque é un servicio que demandan os pais e que é moi necesario pola conciliación, como ben dicía o director, e queremos que xa o inicio do curso escolar, o próximo inicio do curso escolar, que xa tanto aquí en Portosín como en Portodosón, xa teñamos ese servizo que tan demandado é polos pais. Durante a xuntanza cos membros da comunidade educativa abordáronse tamén os novos retos de futuro en materia de educación, coa construción do novo colexio que se emprazará na zona de Mariño, executarase en base aos parámetros do novo Plan de Arquitectura Pedagóxica de Galicia.